Que tal, como están? Benvidos. A semana que ven comezarán por fin as obras do túnel de Conxo, ou alo menos ese é o compromiso que lle trasladou esta mañá o alcalde, o director desta obra en representación do Ministerio de Fomento. Quedarán cortados 2 carrís de entrada á cidade, habilitándose un carril en cada sentido do outro lado. Foi no mes de xaneiro cando se realizaron as restriccións de tráfico na contorna da rotonda de Conxo, pero das obras pouco rastro houbo. De feito, foi un tema candente nos últimos meses polo malestar que provocaban os usuarios da vía e tamén nos veciños e comerciantes da zona. Pero parece que a cousa está encamiñada. Así llo trasladou hoxe o alcalde o director da obra nunha reunión que tivo lugar este mediodía no Pazo de Raxoi. Martiño Noriega, xunto cos edís Xanduro e Jorge Duarte, confirmaba que, segundo este representante de Fomento, o luns comezan o groso dos traballos. Plantexouselles o malestar por parte do Concello do feito que levemos meses con un dispositivo de tráfico non xustificado dada a inexistencia das obras. Marcouse unha posición de ultimátum e o que se nos deu na xuntanza de hoxe é garantía de que o luns comenzarán sí ou sí as obras na rotonda de Conxo. Vale. Insistiuse moito na cuestión de non xerar maior frustración, porque a xente está xa nunha situación límite depois destes meses, a xente entende as obras e as molestias que estas provocan, non entende, como teño dito en algunha outra ocasión, pois que acontezan molestias sin obras que o xustifiquen. O que non explicou este representante do Ministerio foron as causas que motivaron este retraso no inicio das obras. El dixo que non estaba de alguma maneira habilitado para falar de cal fora a casuística deste retraso. Nos xa dixemos, e xa o dixen outro día na rolda de prensa, que temos información de que foi un problema da contrata co propio Ministerio, pero que se nos dá a día de hoxe garantías de que ese problema rematou e o que se nos deu hoxe diante de moitos responsables, tanto da Policía Local como de Mobilidade, como os responsables políticos da área de convivencia e de espacios cidadáns, non? Porque agora co dos nomes é complicado a veces. Pois o que se nos deron foron absolutas garantías de que o luns comenzaban as obras. A maquinaria que estará na zona obrigará a cambiar de novo o tráfico. De feito, haberá que curtar os 2 carrís de entrada á cidade, quedando habilitado un en cada sentido do outro lado, dende a Glorieta. Durante os vindeiros días procederase a sinalización e pintado da nova disposición de carrís. E do Ministerio de Fomento pasamos ao Ministerio de Emprego, porque a ministra estivo de visita hoxe en Santiago. A súa primeira parada foi no polígono do Tambre. Alí Fátima Báñez quixo visitar a empresa Trameve, o centro de tratamento de vehículos pertencente ao Grupo Galego de Economía Social. A ministra puido charlar con algúns traballadores e mesmo se atreveu a conducir unha furgoneta. A ministra de Emprego visitou hoxe as instalacións de Trameve, respondendo así a unha invitación que lle fixeran dende Cogami hai xa tempo. Fátima Báñez, acompañada pola conselleira de Benestar Social Beatriz Mato, quixo coñecer o funcionamento desta planta de tratamento de vehículos dependente do Grupo Galego de Economía Social. E o certo é que a ministra quedou impresionada co labor que desenvolven nas instalacións onde traballan persoas con discapacidade. Para Trameve é moi importante que se coñeza o seu día a día. Para nós é un orgullo esta visita porque, de alguma maneira o que podemos é difundir o bo facer de Trameve, da xente que temos traballando en Trameve, o facer de Galega de Economía Social e de Cogami, por suposto. Para nós apostamos por persoas con discapacidade, pero con grandes capacidades, que o están a demostrar todos os días, que son considerados unha referencia dentro do sector, e como este sector, pois hai moitos outros sectores onde se pode crear emprego para persoas con discapacidade. Fátima Báñez percorreu a nave de Trameve e amosouse sorprendida pola orde a limpeza dun centro dedicado á recuperación de pezas de vehículos. A ministra de Emprego tamén se interesou pola situación laboral dos empregados que dende Cogami lle puxeron como exemplo do bo funcionamento dos centros especiais de emprego da economía social. O presidente da Confederación Galega de Persoas con Discapacidade aproveitou para pedirlle a Fátima Báñez que na lei do terceiro sector que se está a tramitar no Senado se diferencie entre estes centros e as iniciativas privadas e que as empresas advirten Anxo Queiruga poden aproveitar os centros especiais para non cumprir cas cotas de contratación fixadas por lei.
As empresas privadas que teñen máis de 50 traballadores o que teñen que cumprir é a contratación de persoas con discapacidade e cumprir a lei e contratar o 2% de persoas nas súas plantillas ou facer as medidas alternativas. O que non poden é crear centros especiales de empleo ad hoc para, de alguma maneira, pois, vulnerar esta norma, non? E nós en eso somos claros e dicimos que este tema non pode continuar así, porque o que temos que fomentar é que as persoas con discapacidade estén na empresa ordinaria, e se o Centro Especial de Empleo é un tránsito, é un paso previo á empresa ordinaria. Pero a visita de Fátima Báñez, que non quixo facer declaracións á prensa, tamén tivo unha parte máis lúdica. A ministra non o dubidou á hora de poñerse ao volante dunha camioneta que a conselleira Beatriz Mato como copiloto, e demostrou que o de conducir non se lle dá nada mal. Despois de visitar Trameve, a ministra de Emprego participou na entrega de certificados de profesionalidade no Palacio de Congresos. No acto, o que tamén asistiu o presidente da Xunta, Fátima Báñez, asegurou que cada día o emprego en España é de maior calidade, aínda que queda moito por facer. Segundo dixo, o obxectivo é chegar a 20 millóns de ocupados, un obxectivo que non considera doado, pero sí realista. Nesa liña, a ministra reiterou que este ano se prevé crear en España uns 600.000 empregos, 35.000 deles en Galicia. Da nosa comunidade, Báñez dixo que é un exemplo de boas prácticas en materia de emprego e oportunidades, mérito que lle atribuiu en parte a Alberto Núñez Feijóo. Por certo, que a ministra foi recibida no Palacio de Congresos polos traballadores da Rede Galega de Quioscos, dependente de Cogami, que protestaban por levar varios meses en cobrar e porque se encontran afectados por un ERE de extinción. E as rúas de Santiago volveron ser esta mañá escenario dunha manifestación. Neste caso foron os emigrantes retornados os que volveron concentrarse para reclamar unha prórroga para poder regularizar as súas pensións. Arredor dun cento de emigrantes retornados secundaron a marcha que partía dende a Alameda Compostela e remataba nas portas do Parlamento na Rúa do Hórreo. O colectivo reclama unha prórroga no período de 6 meses establecido polo Goberno Central para a regularización das súas pensións, que conclúe en apenas unha semana, o próximo martes 30. Segundo un representante dos emigrantes retornados, aínda quedan miles de casos pendentes, dai a preocupación pola posibilidade de que unha vez expirado o prazo para regularizar esas pensións do exterior, volvan impoñerse multas e sancións a emigrantes galegos. É seguro que a estas horas xa moitos de vostedes teñen preparado o seu plan para vivir a noite de San Xoán, un plan no que non han faltar as cacharelas, nin tampouco as sardiñas, e para os máis supersticiosos, algúns dos ritos máis tradicionais de Galicia. Tampouco esquezan de recoller esas ervas para lavar pola mañá a cara. Hoxe pasámonos pola Praza de Abastos para comprobar que esas tradicións están moi vivas. É a noite máis curta do ano, pero para algúns vai ser moi longa, e é que a tradición manda, e sendo mañá festivo, non hai desculpa para non sumarse á festa de San Xoán, que hai ganas, notábase esta mañá na Praza de Abastos, onde as sardiñas duraron un abrir e pechar de ollos. De feito, houbo que repoñer mercadoría. A sardiña vendeuse. Si, é máis diso que tivemos aí, metes que non chegou esta, tivemos aí 2 horas sin ela, que 1 hora e media, que perdemos de vender moita sardiña. Porque acabamos lo que trouxamos a mañá, e despois trouxemos máis. As encargas que tiñamos, é máis para vender aquí, pero claro, veces que chegou o barco ao puerto e veu a sardiña desde Ribeira, máis desde Rianxo, pois ese traballo foi perdemos de vender. Pero bueno, ben, agora xa nos queda esta sola. E habendo moita demanda, estaba claro que os prezos ían subir. Hai só 3 días, a sardiña vendíase na Praza de Abastos a 8 euros o kilo. Esta mañá, houbo momentos nos que se chegou aos 15. Los precios, la sardina que teníamos nosotros oscilaba sobre 10 euros el kilo. A de Ribeira a 12, a de Rianxo a 14. Despois foi esta a 8, pero é máis cativa, é de Portugal. Preparada a cea, hai que pensar tamén no día seguinte, e o primeiro no 24 de xuño é lavar a cara ca auga das ervas de San Xoán, un rito que segue moi presente en Galicia, aínda que non sempre se respecte ao 100%. 7 ervas, que non son flores, Teño moitas, non xes podo contar, pero eu teño 3 ou 4 flores que son as propias que dan olor. A erva luísa, menta, ruda, remero. As salvajes valen todas. Pero cales son as mellores? Pois esta, o picamulos, até a menta é a brava, non a menta mancha, a brava. Pois aquelas rosas da cara, das manchas que teñas, te queda a cara finiña, antes de que saia o sol.
deixelas de noite e remollon fuera, o rexío da noite. Deixelas fora e despois polo mañante que sai o sol, lava a cara. Sabes que cosa máis bonita. Cumprir que a tradición mellor ou peor non nos sae nada caro. As ervas de San Xoán vendíanse esta mañá a só 1 ou 2 euros. Un prezo moi baixo, se certo iso, de que nos limpan as malas enerxías, nos quitan o mal de ollo e nos rexuvenecen a pel. Pero para rituais, pode saltar as cacharelas. Para ter boa sorte, xa saben, teñen que facelo cando menos 9 veces. Oportunidades para celebrar o San Xoán terán dabondo en Santiago porque están autorizadas 59 cacharelas públicas e o Concello recibiu notificación de outras 300 privadas. Como é habitual, existen unhas estritas normas de seguridade para as fogueiras, que na zona urbana non poden superar os 3 metros de perímetro e 1 de altura, e no rural os 6 de perímetro e os 3 metros de altura. Nelas non se poden queimar plásticos nin sprays. E no casco histórico haberá que protexer o pavimento cunha capa de area de 10 centímetros. A festa deberá estar rematada ás 3:30 da mañán. O Concello ten preparado un amplo dispositivo de seguridade no que participarán 23 efectivos da Policía Local, 18 dos bombeiros e 8 de Protección Civil. Tamén se reforzará o servizo de limpeza para que a cidade amaneza mañá nas mellores condicións posibles. E co San Xoán xa temos aquí o período estival, así que xa está en marcha o Programa Municipal de Conciliación do Verán. Son 150 nenos os que participan xa nas actividades deportivas e de lecer que se desenvolven nos colexios de Fontiñas e no Raíña Fabiola. Un alivio para os pais e un divertimento para os nenos. Esta semana, coincidindo co fin de curso, comezaba nos colexios de Fontiñas e Raíña Fabiola o Programa Municipal de Conciliación de Verán. Este ano houbo un aumento importante da demanda, cun 50% máis de participantes. Que nós estamos moi satisfeitos de que o programa avance, de que aumenta a demanda e probablemente nos próximos anos seguirá aumentando, porque vamos a tratar de difundilo moito máis. 102 en este centro e 55 no Raíña Fabiola. Usuarios de comedor son 71, dos cales 44 están aquí no de Fontiñas e 27 no Raíña Fabiola. E usuarios do servizo de madrugadores son 25, 9 nas Fontiñas e 16 no Raíña Fabiola, e os beneficiarios dos descontos, me interesa resaltar isto, son 81. O concelleiro puido comprobar in situ as dúcias de actividades que se realizan ao longo destes días para ocupar o tempo dos rapaces. Yo no puedo elegir, a mí me gusta todo, las manualidades, los juegos, la comida y jugar aquí en el recreo y tomar la merienda y conocer amigos. Como un mapa del mundo que fixemos ayer. Facer todas as actividades porque son divertidas. Hoxe fixemos un broche de fieltro e ayer tamén fixemos un mapa mundi. O programa continuará no mes de xullo e tamén na primeira semana de setembro. Ademais de actividades, ofrécese servizo de madrugadores e de comedor. De todos os participantes, 4 recibiron unha axuda do 100% derivados de servizos sociais. Neste senso, Manolo Dios quixo pechar o debate sobre a apertura dos comedores escolares do verán, asegurando que non hai unha alta demanda e que os que requiran terán cubertas as súas necesidades mesmo en agosto. E o vindeiro sábado Monte do Gozo acolle unha carreira moi peculiar. Trátase da Gladiator Race, unha proba chea de obstáculos na que van participar 2000 corredores. Os valentes terán que sortear obstáculos como redes, fogo ou mesmo xeo. Os deportistas máis valentes poderán medir a súa fortaleza na primeira Gladiator Race que se vai celebrar o sábado á tarde no Monte do Gozo. A proba será de 9 km e terá 26 obstáculos. Poderase participar de maneira individual ou por grupos. Serán 2000 os corredores, dos que case un tercio serán mulleres. Primeira vez en Galicia que vai chegar aquí a Gladiator Race e creo que vai ser unha proba que, bueno, o que buscamos é a diversión, que sea un pouco un compañerismo entre diferentes grupos que van a vir a participar. Me sorprendeu muitísimo o porcentaxe de mulleres que van a vir, prácticamente máis dun 30% van a ser de mulleres, e muitísimos grupos, grupos desde 80 que ven de Pontevedra, un gimnasio, hasta empresas que lle gusta que os seus propios traballadores veñan a probar este tipo de sensacións, porque realmente eu creo que moitos obstáculos necesitas un compañeiro para poder pasalo.
Haberá corredores de Madrid, Asturias, Cantabria e o norte de Portugal, aínda que dende a organización non queren desvelar como será o percorrido, si podemos adiantar que haberá obstáculos con redes, montículos, auga con xeo e mesmo fogo. As saídas faránse cada 15 minutos en grupos de 150 persoas. A última saída estará protagonizada por caras coñecidas da televisión, como Marcos Pereiro, Jorge Mira e tamén por un destacamento da Brilat de Figueirido. Entre os premios haberá unhas zapatillas de training e actividades multiaventura. O fin de festa vaise celebrar no Fogar do Santiso. Non foi este único evento deportivo que ocupou hoxe a concelleira de Deportes. Noa Morales tamén recibiu no Pazo de Raxoi a unha peña ciclista e tamén presentou un torneo de minibásquet. O pabillón do Restollal acolle do 24 ao 27 o segundo Jamboree Nacional de Clubs de Minibásquet, un evento que reúne 24 equipos, 12 masculinos e 12 femininos e unhas 360 persoas. O Concello de Santiago e a Federación Galega de Baloncesto organizan este torneo, cuxo obxectivo é a promoción do baloncesto de base. É a segunda edición deste evento en Compostela, que reúne os campións e os mellores equipos da categoría minibásquet de 11 anos de varias federacións autonómicas de baloncesto. A concelleira de Deportes Noa Morales tamén recibiu esta mañá no Salón Vermello de Raxoi os integrantes da Peña Ciclista Amigos de Santiago da cidade de Ávila ao concluir a 28 edición da súa ciclomarcha a Compostela. A chegada deste grupo de ciclistas a Santiago xa se ten convertido nunha tradición por estas datas. Nesta ocasión a comitiva estivo formada por 16 ciclistas e 2 condutores que partiron de Ávila o día 20 para realizar as 8 etapas do percorrido. A última, realizada este martes, transcorreu entre Portomarín e Santiago. Como vemos, moitas actividades ao aire libre, velaí teñen outras suxestións que lles recollemos pro seu tempo de lecer na nosa axenda cultural. E xa ven que refrescou o tempo, imos ver se volve a calor e o sol nos vindeiros días. Velaí teñen as predicións de Meteo Galicia. Mañá mércores os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral con algunha néboa pola mañá. As temperaturas mínimas descenderán mentres que as máximas non sufrirán cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable con réxime de brisas en todo o litoral. Durante os xoves os ceos estarán pouco nubrados ou despexados en xeral, con brétemas no litoral atlántico durante a mañá que se irán desfacendo co avance do día para volver a entrar cara a noite. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. O vento soprará frouxo de dirección variable pola mañá e de compoñente oeste á tarde. O venres agardamos ceos pouco nubrados ou despexados con nubes no litoral de Pontevedra e A Coruña que nas derradeiras horas da xornada deixarán algunha chuvia feble. As temperaturas terán un lixeiro descenso. Os ventos soprarán de compoñente oeste frouxos con intervalos de moderados pola tarde. Mañá mércores continuaremos con tempo estable en Compostela, aínda que poderíamos ter algunha nube pola mañá. As temperaturas volverán subir ata os 25 graus. O xoves teremos unha xornada de sol e calor, aínda que haberá algunha nube pola noite e tamén a primeira hora da mañá. As temperaturas subirán ata os 26 graus, as mínimas manteránse en torno aos 13 graus.
O venres teremos unha xornada algo máis inestable, con alternancia de nubes e claros e máis nubosidade cara á tarde. As temperaturas manteránse sen moitos cambios, cunha máxima de 25 graus. Con isto rematamos por hoxe o repaso á actualidade da xornada. A continuación seguimos no preguntoiro, neste caso imos falar co novo alcalde do Concello de Teo. Acompáñanos Rafael Sisto. Volvemos agora, graciñas por atendernos.